Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de Abau de historia da filosofía. Hoxe, a ética formal en Kant, o imperativo categórico. Nesta pregunta imos explicar quen foi o pensador ilustrado Kant e as súas teorías máis importantes en relación ás citas propostas e concluirei remarcando a súa relevancia na historia da filosofía, mas como decimos centrado sobre todo na súa teoría ética. Kant sitúase no contexto da Ilustración. A Ilustración é o período histórico que se atopa no final da Idade Moderna e que se abre coa Revolución Inglesa en 1689 e se pecha coa Revolución Francesa en 1789. Quere isto dicir que, aínda que Inglaterra é o berce das ideas ilustradas, vai ser sobre todo en Francia onde se leven á práctica no contexto da Revolución Francesa, contando tamén a Alemanha con importantes contribucións como as do propio Kant, quen é considerado por todo o mundo como precisamente o máis grande pensador e filósofo no contexto da Ilustración e como un dos grandes filósofos da cultura occidental, en tanto que defensor precisamente dos idearios da Ilustración como son o pensamento autónomo e crítico, así como os ideais de progreso e da importancia da educación e das liberdades políticas. Neste sentido, Immanuel Kant, nado en 1724 e falecido en 1804, é un filósofo moderno e ilustrado que naceu en Königsberg, a antiga Prusia, actual Rusia, no contexto dunha familia pietista, rama do protestantismo alemá, que despois veremos a súa relevancia. A súa vida ten como punto de inflexión a súa obra Crítica da razón pura de 1781, a cal se trata da súa achega máis importante á teoría do coñecemento e que abre as portas da universidade e abre a Kant como titular da Cátedra de Metafísica e Lógica en Königsberg. A primeira etapa do seu pensamento, previa a publicar esta obra, denomínase período precrítico e nel é cando estuda teoloxía, física newtoniana e filosofía racionalista, mas tamén cando lea Hume e di que este autor empirista o fai despertar do seu soño dogmático do racionalismo e o impulsa a crear a súa propia séntese. Nesta etapa tamén lé a Rousseau, que esperta nel un especial interese pola fundamentación da moral. A segunda etapa do seu pensamento, que é o período crítico, que é o máis importante, comeza coa publicación da Crítica da razón pura e engloba todas as súas demais obras. As máis importantes para coñecer a súa visión sobre a moral son a Fundamentación da Metafísica das Costumes de 1785 e Crítica da razón práctica de 1788. Kant, como decía antes, falece en 1804, consagrado como pensador máis importante do século das luces e como un novo exemplo moderno do que facer filosófico. Para comezar, o pensamento moral de Kant, debemos afondar na súa caracterización como pensador ilustrado. Kant vai defender que as persoas, como seres racionais, deben guiarse polo seu propio pensamento e entendemento e facerse responsables dos seus actos, en tanto que persoas libres e autónomas. Isto vese reflectido no seu texto que é a Ilustración, no que lle pide a xente da súa época que se atrevan a pensar por si mesmos e ser responsables dos seus actos, co seu sapere aude atrévete a pensar. A teoría ética kantiá non será outra cousa que a concreción desta defensa dunha moralidade autónoma fundamentada na racionalidade, na liberdade, na responsabilidade e na universalidade dos nosos principios morais, comportarnos como quixéramos que se comportase todo o mundo, que, como decimos, xa estaba reflexada en estas obras ou en estes textos nos que explicaba a súa visión en torno á propia Ilustración, que, como decimos, debe ser non só unha ilustración no campo do propio coñecemento, sino tamén no campo da acción moral. Esta visión do ser humano como un ser racional dotado de capacidade para reflexionar por si mesmo, tanto no campo do pensamento como no campo da acción ou da vida, será o que o leve a distinguir na súa teoría dous usos para a razón. A razón teórica, que é cando a empregamos para coñecer, reflexionar e pensar, e a razón práctica, que é cando empregamos a razón para actuar e dirixir a nosa propia vida.
Nesta pregunta teórica, como decía antes, ímonos a centrar nas reflexións de Kant en canto ao uso práctico da razón, que aborda, como decía antes, nestas obras do período crítico antes sinaladas e que o levan a elaborar a súa teoría denominada formalismo moral kantiano. Para entender o formalismo moral kantiano debemos comezar explicando que Kant foi o introductor da distinción entre as éticas materiais, donde se van a englobar a maioría das éticas anteriores, e as éticas formais, que é un novo tipo de obra en torno ao pensamento moral que comeza ou xera Kant. As éticas materiais son as que se centran no contido da ética, xa sexa darnos unha serie de principios morais que seguir, por exemplo, non mentir, axudar os demais, non matar, ou unha visión de que é o ben ou o valioso, por exemplo, que o ben é a felicidade, o placer ou a liberdade. A maioría das teorías éticas son materiais. Así, por exemplo, a ética aristotélica, unha ética eudaimonista, dicíanos que o ben era a felicidade e explicábanos como podíamos alcanzar este obxectivo, este fin. Algo análogo pasaba coa ética hedonista de Aristipo de Cirene, que nos decía que o ben era o prazer e tamén nos explicaba como conseguilo e diminuir así tamén a dor, que sería o contrario do ben. Unha ética materialista, máis centrada nos principios, era a ética cristiá cos seus 10 mandamentos, como decíamos antes, non matarás, non roubarás, non adorarás falsos ídolos, etc. Polo tanto, durante boa parte da historia da filosofía, todas as teorías éticas tían estas características. Eran empíricas, xa que nos daban un contido, eran hipotéticas, xa que nos decían que facer para conseguir outro obxectivo ou outra finalidade, decían nos fai isto como medio para alcanzar este ben ou este obxectivo, este fin, e eran heterónomas, xa que, de novo, non elexíamos nós os nosos propios principios morais ou a nosa propia concepción do ben, sino que era tal autor ou tal outro autor o que nos decía que é o que deberíamos facer e que é o que deberíamos buscar. Fronte a todo isto, Kant elaborou unha nova teoría que supuxo un cambio de paradigma coa elaboración dunha teoría ética formal, máis centrada na forma, na estructura ou no procedimento que no contido. Este novo tipo de teoría ética, de ética formal, pois tamén se denomina ética procedimental e terán as características contrarias ás éticas materiais. É dicir, son a priori, non dependen da experiencia, motivo polo cal serán universais e necesarias, son categóricas, é dicir, impoñen deberes, algo que debemos facer sen miras a ningún ben ou obxectivo posterior, senón porque é o correcto ou o en si mesmo, e son finalmente autónomas, non heterónomas. En este sentido, é o suxeito moral, a persoa en concreto, quen debe determinar a si mismo o seu obrar, que é o que debe ou non debe facer. Somos nós os que debemos aceptar e propoñer os principios polos cales nos imos a rexer na nosa vida e non aceptar os que outros, dende filósofos ata curas, ata profesores, ata mestres, ata militares, pois os que nos deban dar basicamente que é o que debemos ou non facer e nos asumir de forma acrítica. Esta característica, como decía antes, é o fío conductor do seu pensamento ético en tanto que filósofo ilustrado. Estamos vendo unha aplicación práctica do seu sapere aude, atrévete a pensar. Pois non só penses, senón que actúes por ti mesmo en base á túa propia moral. Mais é posible unha teoría ética non empírica e alcanzar uns principios morais que teñan un carácter non limitado, senón universal. Para demostralo, Kant, nas súas obras, adicouse a investigar no uso da razón práctica como xa fixera previamente no caso da razón teórica no campo do coñecemento. Para comezar, sinala que a razón práctica seguía por unha serie de principios prácticos ou regras xerais da vontade. A estes principios divídeos entre as máximas e os imperativos. As máximas son principios subjetivos e que só é válido para aquel que o sostén, como poida ser quero ser o home máis rápido do mundo, que podía ter, por exemplo, Usain Bolt, ou quero ser o presidente dos Estados Unidos, que podía querer ou desexar Obama ou Trump. E non nos impoñen ningún deber aos demais, é dicir, está moi ben que Obama quixera ser presidente ou que calquera outro norteamericano, pero a min, en que me afecta? Eu non teño por que ter este principio,
nin o de ser o máis rápido, nin calquera outra cuestión. Son cuestións subxectivas. En cambio, os imperativos son principios prácticos obxectivos, válidos para todos e para calquera ser racional que os debería simplemente seguir se non fose por factores emocionais ou empíricos que nos fan non seguilos, porque despois o veremos, a ética de Kant é unha ética racional contraposta ás concepcións éticas máis emotivistas, como era o caso de Hume ou incluso do propio Rousseau. Mais tarde o comentaremos. Unha vez chegado a este punto, Kant distingue dúas clases de imperativos, os hipotéticos e os categóricos. Os imperativos hipotéticos son aqueles que determinan a vontade só no caso de que esta queira alcanzar determinados obxectivos, polo que non valen absolutamente. Non valen para todos en todo momento e lugar. Hai dous tipos, os hipotéticos posibles ou problemáticos ou regras de habilidade, cando a súa finalidade consiste nun obxectivo preciso que os homes poden non desexar, e o propio das ciencias e a técnica, como ser moi bo arquitecto, etc. E por outro lado están os hipotéticos reais, ou asertóricos ou consellos de prudencia, cando se propón fins máis xerais que de feito os homes queren ou deberían querer, como poida ser eso o caso da procura da felicidade. Este segundo tipo de imperativos hipotéticos son a base da maioría das éticas materiais, como as que vimos antes, onde, por exemplo, Aristóteles nos decía que si queríamos ser felices, tiñamos que adicarnos á filosofía e á vida contemplativa. Fronte a estes imperativos hipotéticos, os imperativos categóricos son aqueles que determinan a vontade non en vista de obter un efecto determinado que se desexe, senón simplemente como vontade, prescindindo dos efectos que nos poida lograr. Non din, polo tanto, se queres, debes, senón debes porque debes sen máis. Os imperativos categóricos, e só eles, son leis prácticas que resultan válidas incondicionalmente para calquera ser racional, só eles son, polo tanto, leis morais. Estas son universais e necesarias, pero non da mesma forma que o son as leis naturais. As leis naturais, como a da gravidade, que describirá Newton, pois non poden non cumprirse, mentres que as leis morais, por exemplo, ese non matarás, pois poden incumprirse porque a vontade humana non só está suxeita á razón, sino tamén ás inclinacións sensibles, como antes sinalamos. É dicir, podo pensar que está mal matar, porque eu non quero que me maten a min, e penso que ninguén debería matar a ninguén, pero si xusto, pois, eso, matan a miña muller ou unha persona moi querida para min, pois, podeme deixar levar por esas emocións e acometer ese acto que eu mesmo anteriormente podía considerar que non era ético facer. É dicir, a razón dinos que o que debemos ou non facer, como xa decía, por exemplo, o propio Locke anteriormente, pero o ser humano non sempre o fai. A preguiza ou a cobardía poden facer que non fagamos o que racionalmente sabemos que deberíamos facer, ou simplemente eso, outras emocións. Polo tanto, a necesidade da lei física, Müssen, consiste na inevitabilidade da súa realización, caso, como decía antes, da lei da gravidade, mentras que a necesidade da lei moral, Solem, consiste en ser válida para todos os seres racionais, sen excepción. Por outra banda, a ética kantiá tamén se pode entender precisamente como unha ética do deber, pois este é un concepto fundamental da súa visión da moralidade. Kant sinala que non é o mesmo actuar en contra do deber, sempre inmoral, actuando mal, que actuar conforme o deber, facendo o que se debe, pero en vista a outros obxectivos, a moral, e por deber, actuando como se debe polo propio feito de que é correcto e o que ten valor moral. É dicir, unha cousa é actuar contra o deber, que é inmoral, outro é facelo conforme o deber, pero non polo propio deber, que é amoral, e solo ten valor moral para Kant actuar por deber. Un exemplo típico para distinguir estas tres actuacións é a do comerciante. Un comerciante que cobra abusivamente é inmoral, actúa contra a moralidade e contra o deber. Por outro lado, un comerciante que cobra o legalmente establecido, pero só o fai basicamente para manter clientes, para que non se vayan a outro comercio ou para non recibir unha multa basicamente do Estado por estar actuando mal, para non recibir un castigo, pois a súa actuación é legal,
pero non é moral, é amoral, porque non o fai por unha cuestión moral, faino por outro tipo de cuestión. É solo o que cobra o xusto simplemente porque é o xusto e sin vistas a posibles consecuencias da súa acción ou inacción, pois é unha acción que terá valor moral. Isto é o que nos ven a dicir Kant. Con este exemplo podemos entender por que define o imperativo categórico como, abro comillas, aquel que representa unha acción objetivamente necesaria por si mesma, pecho comillas. Pois como se ve no exemplo do comerciante, pois dase o valor moral cando facemos o deber polo deber mesmo e non por conseguir outros obxectivos ulteriores, como que me vai a min ben no negocio do comercio. E tamén, por outra banda, na súa cita, abro comiña, o esencialmente bo de tal acción reside no ánimo, pecho comillas, pois, como vemos para Kant, non importa tanto o que facemos e as súas consecuencias como o porqué facemos o que facemos, isto é, cales son as nosas intencións. De aquí sae a visión do ben de Kant, para quen o ben só se pode identificar con unha boa vontade a obrar, o que remarca de novo que, como decíamos antes, non ten que ver cun contido, senón cunha forma. Por iso decíamos antes que a ética kantiana é unha ética formal, xa que non identifica o ben con un obxeto, como poida ser o prazer, a felicidade, a fortuna, a honra ou calquera outro, senón cun aspecto formal e procedimental, como é o caso de ter unha boa vontade á hora de actuar, unhas boas intencións, o cal, como sinalamos, é no que consiste actuar por deber, tomando por mandato o que Kant denomina imperativo categórico. Cabe sinalar que por este motivo tamén se pode considerar a súa ética unha ética deontolóxica ou deontoloxista fronte ás éticas consecuencialistas, tales como o utilitarismo de Stuart Mill, xa que o consecuencialismo considera que o que debemos ter en conta a hora de valorar unha acción son as súas consecuencias, o resultado da nosa acción, e se nos achegan aos fins que temos propostos ou non, mentres que, pola contra, o deontoloxismo se centra na forma de actuar e se esta se corresponde cos nosos principios morais ou non. Céntrase, polo tanto, en facer o correcto, con independencia das consecuencias, que é no que se fixa, polo tanto, como decimos, a ética kantiana, que é unha ética das intencións, unha ética de principios, e, polo tanto, unha ética deontolóxica e unha ética do deber. Centrándonos máis no imperativo categórico, cabe sinalar que existe un único imperativo categórico, pero que hai tres formas de formulalo, cada unha cos seus propios matices. A primeira formulación do imperativo categórico é, abro cita, que a máxima das túas accións se volva universal, pecho cita, é dicir, obra según consideres que debería obrar todo o mundo. Esta formulación do imperativo categórico exígenos que as máximas de conducta que elixamos deben poder ser universalizables. Así, por exemplo, non podo situar como máxima mentir se non quero que me mintan. A segunda formulación do imperativo categórico é a terceira cita que tiñamos recollida na pregunta teórica de que, abro comillas, cada un ha de tratarse en toda circunstancia simultaneamente como un fin en sí mesmo e nunca como un simple medio, pecho comillas. É dicir, que tratemos as persoas como persoas e non como meras cousas, non como meras mercadorías, non como meros medios con outro fin. Esta formulación do imperativo categórico está na base da concepción dos dereitos humanos e da noción de dignidade humana como algo intrínseco, como algo que ten un valor intrínseco, un valor absoluto, e que, polo tanto, non é un valor de cambio como poida ser o de calquera outro obxeto. Esta concepción tamén terá influencia na propia concepción marxista moi crítica, precisamente con esta visión dos obreiros como a man de obra laboral, que aínda hoxe en día usamos cando falamos do mercado do traballo. Basicamente, as persoas como mercadorías, como medios para, no caso da teoría marxista, pois esa ampliación do capital e conseguir máis plusvalía. E, como decimos, se asenta, en certo sentido, nesta segunda formulación do imperativo categórico. Por outro lado, a terceira formulación do imperativo categórico, a terceira forma de expresalo ou explicalo,
e, abro comiñas, actúa como se por medio das túas máximas foses un legislador no reino universal dos fins, pecho comillas. Isto supón un paso máis alá que a primeira formulación, ao pensar nas nosas máximas como se fosen a ser leis, as leis dun Estado, sendo pois as leis sempre algo máis restrictivo que os principios morais. O principio moral che afecta a ti, unha lei nos afecta a todos os cidadáns, por eso exige como un paso máis alto. Co cal, pois, eleva aínda máis a categoría deses principios morais que quereríamos incluso que foran as leis dun Estado, ese hipotético reino dos fins que hai que entendelo como unha sociedade ideal na que todas as persoas se respectasen mutuamente entre sí e na que todos se tratasen como os uns aos outros como fins en sí mesmos, e o reino dos seres humanos en tanto que seres morais e seres racionais. Porque só os seres humanos, esta é outra idea fundamental de Kant, somos seres plenamente libres e, polo tanto, podemos ser seres morais. Neste sentido, a racionalidade en Kant é a base da liberdade e a liberdade é a base da moralidade. Ademais, como sinalamos para Kant, a outra cara da liberdade é a responsabilidade. Responsabilidade cara a nós mesmos e cara aos demais. Tamén esta liberdade é a base da autonomía moral que caracteriza a ética kantiá. Non debemos abrazar os principios ou valores dos demais, sino forxar os nosos propios principios, pero non dunha forma individualista e egoísta, que en certo sentido é un pouco que podemos pensar da concepción de Nietzsche, tamén moi crítica ca moral da súa época, que defende esa transvaloración dos valores e que tamén sexe un pouco suxeito o que forxe os seus novos valores. Pero no caso de Kant, a parte desa idea de forxar novos valores, está sobre todo esta idea de forxalos fundamentandos na razón e sempre cunha pretensión de universalidade. Choca aí, digamos, esta visión coa visión, por exemplo, nietzscheana, moito máis irracionalista. Por último, este será, pois, un dos maiores legados de Kant e do seu pensamento ilustrado, o cal influirá en outras moitas teorías éticas posteriores que tamén van a ser éticas procedimentais ou formais, como vai ser, por exemplo, o caso da ética de Rawls ou a ética discursiva de Habermas. Por exemplo, neste segundo caso, Habermas tamén lle daba moito peso ao procedimento ou aspecto formal co seu concepto de situación ideal de fala a hora de chegar a algún tipo de acordo. Digamos que importan máis como se fai ese diálogo o procedimento que cal sexa o contido dese diálogo. En resumo, e como conclusión, Kant segue, polo tanto, sendo un referente no campo da ética e a súa teoría segue sendo un espello para reflexionar sobre a nosa propia moralidade.